Ola, que tal? Moi boas. Estamos nun lugar estupendo hoxe, fermoso, aquí en Marín, con unhas vistas brutais da ría de Pontevedra, e queremos que coñezades connosco unha finca que está á venda, que é moi interesante e ten moitísimas posibilidades ademais. Se vos parece, vémola agora en detalle. Como vos comentaba, esta finca é moi grande, inmensa, máis de 3.000 metros cadrados, distribuídos en diferentes alturas, diferentes socalcos. A finca é espectacular por moitos motivos. Un deles, pois o que comentábamos, as vistas que temos, unhas vistas totalmente despexadas. E ademais, é moi asollada durante todo o día. Cabe decir tamén que o camiño público está aquí a carón, ten moitísimos metros, 37 metros de camiño público, pero sobre estas cuestións casi vai ser mellor que falemos con Juanma, o arquitecto técnico de Lares, que vai entrar moi gustosamente en detalle sobre elas. Moi boas, Jacobo. Pois sí, realmente creemos que é unha propiedade moi interesante, non só para desenrolar vivenda habitual, pola súa cercanía aos núcleos de interese, incluso pola súa cercanía a Pontevedra, sino que creemos que tamén pode ser moi interesante para outro tipo de usos, por exemplo, desde un punto de vista turístico. A parcela é edificable, atópase dentro da zona de expansión de núcleo rural, por tanto, é según a ordenanza non é segregable, pero cumple con todos os requisitos de ordenanza, por tanto, é unha parcela de extensión tamaño suficiente, edificable, e nunha situación, creemos, perfecta. E tamén remarcar que a parcela está dividida en niveis, en socalcos. En dous deles é onde realmente é interesante ubicar esa construción. O principal, o meirande, que colle todo o frente de camiño público, pero tamén na parte de atrás que incluso colle vistas cara a Sons. Moitas grazas, Juanma, pois non moito máis, ata aquí a presentación. Quizáis un detalle, tema de ubicación, estratégicamente conectado. Estamos a 2 minutos da rotonda da Vía Rápida. E como comentábamos ao iniciar esta presentación, das principais praias, pois pretiño, 2,5 km, 3 de Aguete, Lapamán, etc, etc. Xa vos digo, un lugar fabuloso, non hai nada como vir aquí e velo, disfrutalo. Se vos interesou esta propiedade, recomendo vos mirar en detalle todos os contidos, os comentarios que están na parte de abaixo deste vídeo, ou por suposto entrar en lares.gal para ver toda a ficha. Calquera dúbida adicional, pois chamade a Lares ou visitádenos na Rúa do Sol 19 e estaremos encantados de estendervos toda a información. Grazas, vémonos en máis vídeos. Ata loguiño.